O textil e a construción consolídanse como sectores preferidos polos mozos galegos. Foron moitos os que se achegaron esta mañá á Feira de Emprego da Coruña. 50 empresas con Inditex á cabeza buscan talento nun escaparate de oportunidades profesionais. Con currículos listos, mans que falan de futuro e un cartel que anima. Buscamos persoas como a ti. Os mozos buscan un futuro laboral e hai moitas empresas que tamén teñen en xogo o seu porvir. Altri anuncia recurso contra o goberno por excluir do seu plan eléctrico o proxecto para instalarse en Palas de Rei. Din que é unha decisión política, pero o debate non está só en Altri. Os empresarios ven risco de que Lugo quede a marxe do desenvolvemento industrial que xera emprego. O que está claro que se está xirando todo en torno ás Pontes e a provincia de Lugo pues, queda abandonada. Isto un freno de caballo. Pontevedra tesoura estes días un curioso título: é a capital mundial da loita contra o narcotráfico de meixón. A cría da anguía é unha especie en perigo de extinción moi valorada no mercado asiático. A Europol e os corpos policiais de máis de 40 países reúnense na cidade para combater as redes criminais dedicadas ao tráfico ilícito desta delicatessen. Saúdos, boas tardes. Nunha semana de calvario xudicial para Pedro Sánchez e a súa familia, o presidente prepara a súa candidatura para ser reelixido nunhas próximas eleccións en 2027. Faino convencido de que os casos de corrupción que o rodean non lle pasarán factura. Hoxe recibiu o apoio dos seus, pero os populares, María Cheda, dubidan de que sexa factible a súa continuidade. Si Antía era un segredo a voces, Pedro Sánchez vaise presentar aos vindeiros comicios do ano 2027, pero houbo que agardar a que estivera a máis de 5.500 kilómetros de distancia para sabelo. Todo isto nunha semana de en plena tormenta xudicial da súa familia. O martes o seu irmán, o mércores a súa muller e hoxe xoves tamén soubemos que a causa do fiscal xeral do Estado continúa avanzando. Os seus apóiano, aseguran que non van a adiantar as eleccións e máis, din que as gañarán, pero os populares teñeno claro. Pedro Sánchez quere manterse no poder únicamente para controlar todos os seus casos de corrupción. Pedro Sánchez quere optar á reelección en 2027, confirmouno nunha entrevista en Bloomberg. I will do it for sure. This is something that I have already spoken with my family and with my party. Di que xa o consultou coa familia e tamén co partido. Os do seu gabinete celebran a decisión. Me alegro de escuchar esas palabras del presidente del gobierno. No es que solo se vaya a presentar, es que vamos a ganar. Pola contra, no PP están convencidos da súa derrota e creen que se presenta é para defenderse da xustiza. Necesita el aparato del Estado para defenderse de los problemas judiciales que tiene en casa, en su gobierno y en su partido. Sánchez pronunciouse dende Nova York ante as últimas novidades. Mi hermano y mi mujer pues son inocentes. E como a él saen a palestra outros socialistas. Pro expresidente Zapatero, o caso de Begoña Gómez. Todo esto es un gran caso donde no hay nada. Nada de nada. E cargan contra a instrucción levada a cabo polo xuíz Peinado. Verdaderamente ridícula, espantosa, que se viene haciendo durante un año. ¿Cuántas decisiones ha tomado ya el juez Peinado que son absolutamente estrambóticas, que son contrarias a derecho? Tamén hai novidades no caso do fiscal xeral do Estado. García Ortiz pediulle ao Supremo a súa absolución, mentres o Tribunal publicou os nomes dos 7 magistrados que o van xulgar. A maioría son considerados conservadores. Antes das próximas eleccións xerais, o Partido Socialista pasará varios exames en comunidades que xa teñen a cita marcada no calendario. En 6 meses estarán chamados ás urnas os electores en Castela e León. Fontes populares apuntan o 15 de marzo de 2026. En Andalucía, Juanma Moreno confirmou que as eleccións serán en xuño. E no caso das xerais, tocan en 2027. Hai 4 anos foron en xullo. Este mesmo ano tamén tocan as municipais. De momento, o Goberno fai fronte a varias polémicas. A dos últimos días, en torno ás pulseiras antimaltrato. O Goberno coñecía dende novembro de 2024 os problemas que xeraban. Recoñeceuno no Congreso a delegada do Goberno contra a violencia de xénero. Admite tamén que os fallos afectaron a ordes de afastamento.
A información chegou á Delegación do Goberno contra a Violencia de Xénero en novembro do 2024. A través del Servicio Cometa y posteriormente de la Fiscalía General del Estado. E que durante o cambio de adxudicataria os problemas técnicos ha afectado a delitos de quebrantamiento de condena, al incumplimiento de órdenes de alejamiento. Pero non a delitos de violencia de xénero. Martínez Perza pediu desculpas ás mulleres o día despois que o Congreso reprobaba a Ana Redondo. Vamos a defendernos con razones, con una gestión que ha sido impecable, con dificultades muy importantes que están resueltas, que están solventadas. O día despois tamén que Pedro Sánchez lle mostraba o seu apoio. Ana Redondo cuenta con toda mi, no solamente con mi apoyo, sino también con mi solidaridad. Mentres, os socios do Goberno eu coido que debemos de ter unha pequena investigación ata onde seña para saber democráticamente que pasou. Dende o Partido Popular siguen pedindo a dimisión de Ana Redondo e lamentan a falta de empatía do Goberno coas mulleres. Una frivolidad absoluta. Le preguntamos a varios ministros por esta cuestión porque nos parece de especial gravedad. El ministro Bolaños ni siquiera contestó. Reprochan tamén que, coñecidos os problemas, non actuarán de forma inmediata. O BBVA ten dende hoxe un camiño máis doado para facerse co Banco Sabadell. A entidade vasca mellorou a súa oferta elevando a comezos desta semana a poxa inicial nun 10% para intentar convencer os accionistas do Banco Catalán. Co visto e prace do regulador bolsista, reactívase o calendario da OPA. O prazo de aceptación remata o 10 de outubro. E presten atención a estes datos, só 1 de cada 8 españois sabe como se financian as pensións. O 67% está moi preocupado porque a súa pensión non vai a ser suficiente e o rexeitamento tras a idade de xubilación é prácticamente generalizado. Pero, ollo, algúns pensionistas queren volver a traballar. Son os apuntamentos que se extraen do estudo da Fundación de Caixas de Aforros. Escoiten. Si un pensionista cobra una pensión que no le permite vivir sin aprietos y se encuentra bien, pues quizá cuando se jubiló pensó, qué bien que me he jubilado, y ahora piense, bueno, pues tal vez no me importaría trabajar un poco, unas horas al día, unas horas a la semana. No caso de Galicia, a dependencia de sectores como o primario en décadas pasadas fai que sigamos con pensións máis baixas que as doutras zonas de España. O sindicato Comisións Obreiras cifra a diferencia nun 15% e piden subir mínimas e tamén medidas para acabar coa fenda de xénero. As case 40.000 pensións non contributivas abonadas durante o ano 2024 en Galicia con un importe mensual que apenas supera os 500 euros corroboran tamén o baixo nivel de ingreso das persoas pensionistas de Galicia. O mercado inmobiliario segue nun bo momento. A compravenda de vivendas medrou en xullo en Galicia algo máis dun 17% respecto ao mesmo mes do ano anterior. En total, rexistráronse 2.187 operacións segundo os datos publicados este xoves polo Instituto Nacional de Estatística. Un mes máis, a maior parte das vivendas que se mercaron foron de segunda man e do mercado libre fronte ás novas ou protexidas con cifras máis baixas. Medio cento de empresas galegas buscan hoxe talento na Coruña. As textiles e as de construcción están entre as máis demandadas polos que aspiran a un contrato. Sabela. Hai talento, iso é o que comprobamos aquí nesta feira e tamén o que nos contan. Hai talento e tamén vacantes de emprego moi importantes, vencelladas, por exemplo, con novas profesións, novas tecnoloxías, en finanzas, en xestión, en marketing. Tamén hai moitas ofertas vencelladas co sector da moda. Toda esta ringleira de xente está postulándose para unha praza de traballo no sector textil. Hai para os que buscan un futuro, digamos, a longo prazo laboral e tamén os que están buscando o que chamamos coloquialmente un curro, un traballo, por exemplo, de reponedor nun supermercado ou de dependentas pensando, por exemplo, na campaña de Nadal. O importante, o que contan aquí as empresas e os candidatos é que hai que aproveitar as oportunidades. Cuéntame un poquito, ¿qué tipo de trabajo buscas? ¿Qué te gustaría? Si pudieras escoger, ¿qué tarea te gustaría hacer? Cajero, reponedor ou en almacén mismo. Cada vez é máis habitual que os que buscan un traballo e os que o ofrecen conflúen en eventos como estes. A mí personalmente falaronme por LinkedIn e dixeronme que había unha feria. Nada, pois deu-me curiosidade. Eu estudei enxeñería de diseño industrial e desarrollo de produto. É a miña primeira vez, entón non teño ni idea, pois a probar.
Nesta edición da Working Health da Coruña participan 50 empresas de distintos sectores. Prima o comercial coa presenza do grupo Inditest e tamén o tecnolóxico. Sistemas, desarrollo, análisis de datos, soporte. A nivel nacional hacemos muchas ramas de actividad. Logística, gestión de información, BPO. Estamos terminando el desarrollo web en segundo año y estamos así buscando un poco empresas que nos pueden interesar también a futuro. Ya hemos hablado cerca de 15 empresas o más, entonces estamos contentos, la verdad. Hai moita xente nova que ven con esa perspectiva, pero tamén hai aspirantes máis ou menos veteranos que buscan algo máis inmediato e confían en que esta feira lles abra o camiño. Nos parece complicado, entonces tener esta oportunidad para poder afianzar un trabajo para los más de 50, pues es una posibilidad. Ya voy a guardar tu currículum y te vamos a tener en cuenta. Y cuando empecemos el proceso de selección, te llamamos para la campaña. ¿Te parece? Tamén se abren oportunidades entre os empresarios galegos afincados na Florida. O conselleiro de Traballo, José González, reuniuse coa colectividade de empresas galegas en Miami. O obxectivo é coñecer as súas demandas e presentarlles as oportunidades de retorno e investimento. Falamos da estrategia Retorna, falamos das oportunidades de investimento que hai hoxe en Galicia, por suposto a posibilidade de que a través destes empresarios, dos que están aquí en Miami, pois que poidan ser porta de entrada tamén para os nosos produtos aquí en Estados Unidos. Botandar, un dos principais proxectos loxísticos dos últimos anos en Galicia. A empresa de transporte e almacenamento de combustibles Exolum aposta polo porto exterior da Coruña para construir unha terminal que almacene e distribúa combustibles sostibles. O proxecto permitirá que en 4 anos a punta lagosteira sexa a referencia, Demetrio, nas rutas marítimas europeas e americanas. Sí, de feito a propia compañía sitúa nese próximo ano 2029 como posible inicio das primeiras operacións. Estamos a falar da compañía líder de logística a nivel europeo de derivados do petróleo e de biocombustibles, o que pretende é construir unha terminal neste porto exterior da Coruña de combustibles derivados relacionados coa transición enerxética. E explican nun comunicado que fixeron público que a construción desa terminal neste porto exterior da Coruña convertirá este enclave como un nodo fundamental estratégico non só a nivel nacional, sino con toda Europa, porque comunica esas rutas do norte de Europa co sur do mesmo continente, con América e con Oriente Medio. Primeira reacción de Altri á decisión do Goberno de deixala fora da planificación da rede eléctrica. A empresa fala dunha decisión política que vai supor grandes prexuizos para a provincia de Lugo e avanza que non pensa tirar a toalla, que recorrerá ata o final. Os empresarios afirten que se trata dunha nova discriminación que impedirá a posta en marcha de iniciativas de pequenas e grandes empresas. Individualmente, calquera de nós se pode enganchar a rede eléctrica sen maiores problemas, pero as medianas e grandes empresas non, precisan dunha potencia específica. Nos han puesto un freno de caballo. O Goberno está a deseñar que redes vai reforzar daqui ao 2030 e aí non aparece a provincia de Lugo. Para os empresarios isto significa outro golpe económico. A provincia de Lugo pues, queda abandonada. Aquí Lugo ya ha perdido muchas y muy buenas ocasiones. Lugo necesita un impulso económico industrial que non ten neste intre. Tuvimos unha solicitud para montar fábricas de baterías que ahora se les están disputando Vigo e Ourense. A día de hoxe a principal prexudicada é Altri. A multinacional portuguesa di que aínda non lle consta comunicación oficial, pero que de ser así recorrerá. Denuncia que estamos diante dunha decisión exclusivamente política que limita oportunidades industriais e de emprego no territorio. A nosa posición é clara con respecto a Altri, ha sido sempre, desde o primeiro momento. Vemos un proxecto industrial de calado que pode modificar o mapa industrial da Galicia interior. O Goberno si reforzará as conexións eléctricas en áreas estratégicas como a Coruña ou as Pontes, en outros puntos de Pontevedra e Ourense. A Xunta mósase razoablemente satisfeita coa proposta. O ministro da Agricultura reclámalle á Unión Europea fondos pros gandeiros e agricultores afectados polos incendios deste verán. Planas dixo que serán un complemento ás axudas estatais que se aboarán a finais deste ano. Dende a Consellería do Medio Rural pídenlle ao Goberno de España estar á altura para a recuperación total das zonas afectadas.
O Goberno Central habilitou axudas directas desde os 1.500 ata os 10.000 euros para agricultores e gandeiros afectados polos incendios deste verán. Poderán percibilas sen necesidade de solicitalas e independentemente de producir ou non. O ministro de Agricultura pediu a Europa máis fondos para a recuperación. El activar el fondo de la crisis de reserva agrícola, que es importante porque supone además otra fuente posible de ayudas a agricultores y ganaderos afectados. Os afectados contarán cunha cuantía do 100% para a reparación dos danos causados. É unha das liñas de axuda activadas pola Xunta de Galicia que pide ao Goberno estatal axudas suficientes ata a recuperación total. O Goberno de España estea á altura da Xunta de Galicia nesa intensidade das axudas e do que vai a necesitar o agro o forestal galego nos vindeiros meses e no vindeiro ano de cara a recuperarse completamente. Durante a visita á comarca de Valdeorras, unha das máis devastadas, Planas comprometeuse a abonar as axudas directas antes de final de ano. En Sada xa están en marcha as obras de ampliación da depuradora de augas que dará servizo no futuro a unha poboación de máis de 30.000 habitantes. A infraestructura custará 12 millóns de euros e incorporará tecnoloxía innovadora para adaptarse ás novas exixencias ambientais. O reto desta obra é construir unha depuradora do futuro no mesmo espazo que ocupa no porto a que se fixo hai 20 anos. O obxectivo, pasar de dar servizo a 20.000 persoas a 30.500 neste concello de gran potencial turístico que amplía a poboación cada verán. Nunha visita ás obras, o presidente da Xunta destaca que a depuradora incorporará tecnoloxías avanzadas como un reactor biolóxico que permitirá tratar un 50% máis de carga contaminante nun 40% menos de espazo. Unhas tecnoloxías que xa quedan para o futuro e que a partir de agora se utilizarán cada vez máis, o que vai permitir é iso, que non só a xente que vive aquí todo o ano, sino todo ese aumento de poboación estacional, porque poida ser atendida. Alfonso Rueda pon esta obra como exemplo de colaboración institucional, xa que a Xunta pon 12 millóns para a construción e o Concello encargarase do mantemento. Prevén que os traballos rematen en 30 meses. Despois de case 3 meses, a Policía Nacional pecha a investigación da liorta en Ribeira entre dúas familias xitanas que rematou cunha persoa morta. O enfrontamento entre os Ventos de Santiago e os Borja de Ribeira deixa 15 persoas detidas. Contámosllelo nuns minutos. E fíxense neste momento en que un dron sobrevoa un dos aeroportos de Dinamarca, algo totalmente ilegal que se traduce nun gran problema de seguridade. O dron obrigou a pechar unha das principais bases aéreas do país. É a segunda vez que ocorre isto nesta semana. E para frear as incursións dos drons, a Unión Europea quere ter listo nun ano un sistema de vixilancia das fronteiras nos países máis próximos a Rusia. Chámase Muro de Drons e é unha solución temporal mentres Bruxelas desenvolve unha rede completa por mar e terra que controle e destrúa obxectivos militares. María. Sí, de feito, mañá a Comisión Europea celebrará unha reunión inicial cos 7 estados fronteirizos con Rusia para comezar a definir ese muro de drons de defensa. Unha lista a que se sumaron recentemente, segundo anunciaron este mediodía desde a propia Comisión, Eslovaquia e Ucraína, dada a súa experiencia. E tamén Dinamarca, que participará tras as recentes deteccións de drons no seu espazo aéreo. Un primeiro encontro no que, segundo o Comisario Europeo de Defensa, basarase en dous eixos principais, a resposta, como responder ante estas incursións e, sobre todo, a detección, porque non é nada sinxela, non estamos falando de grandes avións ou cazas, senón da última tecnoloxía en drons. Comezarán a traballar cos estados de primeira liña, pero xa adiantan que abrirán este debate a todos os estados membros no vindeiro Consello Europeo de outubro. Con este muro de drons, Bruxelas busca non só reaccionar ante as provocacións, senón tamén construir unha liña de disuasión clara que protexa aos estados aliados. Dans cette salle du tribunal correctionnel de Paris,
Un tribunal de París condena ao expresidente francés Nicolas Sarkozy a 5 anos de prisión. Declarou culpable de asociación ilícita no caso de presunto financiamento libio da súa campaña electoral do 2007. Acusábano de chegar a un acordo co ditador libio Gaddafi no 2005, cando era ministro de Interior, para que financiase a súa candidatura á presidencia francesa. O tribunal absolveu a Sarkozy de todos os demais cargos aos que se enfrontaba, incluindo os de corrupción pasiva e desvío de fondos públicos. E respondan á seguinte pregunta: cantos cartos levan vostedes en efectivo? Cada vez pagamos máis con tarxeta, pero, ollo, saiban que o Banco Central Europeo recomenda ter diñeiro físico para afrontar situacións de crise como a apagada eléctrica de abril ou unha posible pandemia. Dispor de billetes e moedas é unha roda de reposto da economía. Podemos vivir sen efectivo? Viñemos ao barrio do Calvario para comprobar que podemos facer durante unha mañá se temos ou non cartos no peto. Sen cartos pero con tarxeta podemos facer case de todo. Neste histórico comercio acabaron por admitir o plástico. O pasaba moitas veces, porque moitos chegan aquí e te dicen: mira, vou a cajero xa veño ahora. A mellor pon paraguas, un cuchillo, calquer cosa. Pois non volvían. Algún volvía, pero outro non volvía. Entonces, dixe nada, hai que poñer a tarjeta como sea. Con tarxeta podemos mercar a prensa, aínda que Tere sempre prefire moedas. Todo en efectivo, sí. A proba está que cando foi do apagón, e o teño que dicir claro, a maioría dos comerciantes viñen a buscarme a min a moneda porque non había. Solo pagar con tarxeta, pero sí me gusta ter algo de efectivo, para a cafetería ou para algunha cousa, periódico, prensa. Siempre sí, suelo llevar efectivo, non me gusta lo de las tarjetas porque como a veces fallan los aparatos. Uns poucos negocios exixen efectivo. Se queres arranxar a camisa... Dinero. No quero tarjetas, solo dinero. E tamén hai que levar cartos para tomar aquí un cafeciño. Hombre, porque tarjeta no voy a trabajar para Hacienda y para el banco. No voy a trabajar para los dos. Sen efectivo tampouco podemos volver a casa no autobús. En Vigo só aceptan cartos ou a tarxeta municipal. En muchas ocasiones nos planteamos incluso de dejarlo, porque es una batalla de David contra Goliat. Posible, pero conseguirono. Unha pequena empresa acaba de ganarlle a batalla xudicial ao xigante francés Lacoste. A Oficina de Propiedade Intelectual Europea sentencia que é doado distinguir un caimán dun crocodilo. Nos minutos contámoslles esta batalla legal. Os 11 detidos en relación coa lixo de cocaína que apareceu na Pobra pasarán mañá a disposición xudicial. Son supostamente os encargados con diferentes roles de organizar o traslado da droga por mar e a operativa en terra, pero non os donos da cocaína. Todo se argallou dende Cambados, pero estendeuse como unha marea negra a un lado e a outro da Ría de Arousa, polo Salnés e polo Barbanza. 18 rexistros e 11 detidos en Cambados, Sanxenxo, Vigo, Ribeira, na Pobra, en Outes e en Noia, cada un co seu rol. A falta de información oficial que tardará aínda unhas horas ou uns días, no Salnés estarían os encargados de recibir a droga no mar e levala ata terra, os do Barbanza de recollela na praia e gardala. Esta foi a parte que fallou. A policía recuperou máis de 3.500 kilos de cocaína ás poucas horas da descarga, porque estaban sobre aviso. A metade da droga quedou ciscada no medio da vila nunha mala manobra durante a persecución policial. A outra parte apareceu nun soar abandonado tapada cuns plásticos de mala maneira. E os 3 supostos tripulantes da narcolancha vagaron pola Pobra facéndose pasar por peregrinos. Foron os primeiros en caer. O que non se localizou de momento é a narcosomerxible. Non sorprende porque as propias organizacións se encargan de facelos desaparecer, normalmente no fondo do mar. Faltan tamén detencións, como mínimo as dos verdadeiros donos da droga, que segundo as pesquisas policiais serían tamén de Cambados. Son os que adiantan os cartos e tamén os que máis se lucran cando a mercadoría chega ao mercado negro. Os arrestados ata agora serían os peóns. A maioría están relacionados coa descarga, pero hai 2 nomes que destacan, 2 empresarios con negocios náuticos en Cambados e en Ribeira, Moncho Pistolo, das Bellas Glorias, e Pablo Linder, das Novas Xeracións, pasado e presente unidos na Operación Saona, que segue aberta e baixo segredo de sumario.
O acusado de esparexer cocaína na cara de 2 policías nun hotel de Vigo cando ia ser detido quedou en liberdade. Recoñeceu os feitos durante o xuízo que se celebrou na sección 5ª da Audiencia Provincial de Pontevedra con sede en Vigo. A Fiscalía pedía para el 5 anos de cárcere, pero modificou a pena. Entende que era consumidor, introduce atenuante por drogadicción e rebaixa a 3 anos que non terá que cumprir se comeza un tratamento para desintoxicarse. Cambiou a máis o delito de atentado polo de resistencia por propinarlles puñadas, patadas e dentadas aos axentes cando ían detelo e unha multa de 150 euros. Os feitos remóntanse ao mes de marzo, cando os policías locais acudiron a un hotel de 5 estrelas onde pasara a noite. Non quería abandonar o cuarto, malia que xa llo pedirá a dirección do establecemento. O agora condenado tiña unha bolsa de cocaína que agochaba nos pantalóns, tragou parte dela e a outra tiroulla a cara dos 2 policías. Conseguiron recuperar parte desa droga, uns 100 gramos, que tería un valor de 31.000 euros, polo que é condenado tamén por un delito de tráfico de drogas. A condena foi ditada xa en sala e é firme. Pontevedra ten un curioso título. Dende 2011 a Garda Civil interveu máis de 24 toneladas de cría de anguía europea viva, unha especie en perigo de extinción. Nese mesmo tempo, unhas 300 persoas foron detidas ou investigadas por traficar con meixóns pescados ilegalmente, moi demandados no mercado asiático. E grazas a comisos como a ese, Pontevedra convértese hoxe na capital da loita internacional contra o tráfico ilegal de meixón. Nuria. Sí, representantes policiais dos 27 Estados membros da Unión Europea xunto con delegacións chegadas de outros países como os Estados Unidos, Brasil, Mauritania, Marrocos ou a China danse cita aquí no encontro anual da Operación Lake que coordina a Interpol. Unha operación clave para garantir a supervivencia do meixón, a cría da anguía na que España é referente e é que, aínda que a exportación fora da Unión Europea está deste meixón está totalmente prohibida dende hai décadas para garantir a súa supervivencia e evitar a extinción. O certo é que na práctica esta captura ilegal, esta pesca ilegal segue sendo realidade, sobre todo cara a mercados asiáticos polos inxentes beneficios económicos que reporta. A elección de Pontevedra como sede deste encontro ven dada por ese motivo que decías ti antes, Antía, porque esta provincia segue registrando unha incidencia importante desta captura ilegal. Imos agora en directo ata Carballo. Alí, unha parella agrediu cunha arma branca outro home. Sucedeu en plena rúa. Paula, que é o que pasou? Pois, Antía, até este momento trascendeu moi pouca información de xeito público. O único que sabemos é que non hai detencións e a investigación continúa aberta. Presuntamente esa liorta teríase producido sobre as 4 da tarde onte nesta zona verde perante a igrexa da Milagrosa, tamén dun supermercado e a escasos metros da avenida principal deste barrio, a avenida do mesmo nome, da Milagrosa. Aquí presuntamente un home e unha muller, unha parella, portaban un coitelo e ameazaban a outro home alleo a eles que se intentaba defender cunha cadea, pero que terminou no chan, ferido e trasladado en ambulancia. Como decimos, non trascendeu moita máis información de xeito público. Foi a Policía Local a que interviu nunha primeira instancia, pero nestes momentos é a Garda Civil a que investiga o ocorrido, sobre todo esas causas desa liorta e tamén que relación había entre esa parella e ese outro home. Viñen preparados, a estilo Kung Fu. Pois aquí nunca pasa nada disso. Ademais, sábelo ben, se empezas a darlle para atrás, mira se houve algún follón aquí. Aquí nunca houve follóns. Nada. Este e outros vídeos foron obxecto de visionado da Policía Nacional durante todos estes meses. Trataban de identificar as persoas implicadas na violenta liorta que se ven nas imaxes. O enfrontamento entre dúas familias que celebraban unha pedida de man en Ribeira o pasado 1 de xullo. A pelexa entre os Ventos de Santiago de Compostela e os Borja de Ribeira acabou co atropelo mortal do tío do noivo e con outro familiar ferido moi grave por lesións de arma branca. O mesmo día da liorta detiveron 6 persoas na peaxe da P9 á altura de Teo, todas da familia Compostela. Entre elas, o irmán do falecido, que está en prisión, investigado por homicidio involuntario ao ser considerado autor do atropelo. Días despois, 6 novos detidos sumanse á investigación. Desta volta son membros da outra familia, residentes no poboado da Conlleira, en Ribeira. Un deles ingresou no cárcere acusado de golpear cun machado un dos participantes da liorta.
As investigacións non quedaron aquí. As cámaras de seguridade e novos vídeos gravados por testemuñas cos seus teléfonos móviles levan a policía a deter nas últimas semanas 3 persoas máis. 2 por participar activamente na agresión ao home que quedou gravemente ferido e outra por conducir un vehículo que levou por diante o mobiliario do local onde se celebraba a festa. Con estas últimas detencións, en total 15, a policía dá por pechada a investigación dunha liorta mortal en que participaron 100 de persoas. 2 comerciais de venda de filtros de agua a domicilio sentaron hoxe no banco dos acusados de Ourense. Impútanlles un delito de estafa por valeirar a conta dunha anciá tras venderlle o purificador e averiguar o saldo que tiña. Un aparello coma este foi a chave de acceso dos acusados á vivenda de Concepción nunha aldea do Carballiño. A muller de 92 anos, viúva e desvinculada do resto da familia, vivía soa. 2 comerciais chegaron á súa casa con estes filtros para auga que podemos atopar en tenda a partir de algo máis de 100 euros, ao redor de 1000 os máis sofisticados. Ela pagou 2.580 euros ao contado. O día que retirou o diñeiro para pagar o grifo, o purificador, viron o saldo que tiña, entón, vendo que estaba prácticamente soa, que non tiña apenas relación con ninguén, pois aproveitándose desa soidade, desa vulnerabilidade. Recordemos que é unha persona de 92 anos que xa tiña un deterioro cognitivo. Os 2 comerciais sentan agora no banco dos acusados. A Fiscalía imputalles un delito continuado de estafa, 3 anos de prisión e unha indemnización equivalente ao que supostamente lle roubaron á muller, 33.400 euros. Pero a acusación particular, que representa o fillo da vítima, vai máis alá. Amplía a acusación a outras 2 persoas veciñas da muller e calcula que a cantidade roubada ascende a 70.000 euros. Acompañaron a facer retiradas de diñeiro, incluso pediron unha tarxeta bancaria e despois utilizaron esa tarxeta bancaria e a espaldas da víctima, pois lle levaron bastante diñeiro. Pois cerca de 70.000 euros. Unha das acusadas chegou a un acordo coa Fiscalía e os outros declaranse inocentes. Aseguran que só lle prestaban a Concepción a axuda e o acompañamento que non tiña da súa familia e que os cartos que lles deu foron para os seus propios gastos. Aparece en Lugo a furgoneta de Protección Civil roubada hai unha semana en Negreira. Os ladróns abandonaron no polígono do Ceao despois de usala supostamente para cometer outros roubos. Despois duns días en paradoiro descoñecido, a furgoneta de Protección Civil de Negreira regresa a casa. O propio alcalde encargouse de traela de volta dende Lugo, onde a deixaron abandonada e desvalixada, pero en bo estado para circular. Pois, por sorte, apareceu sin danos cuantiosos nin nada polo estilo, non? Bueno, puseronse en contacto comigo neste caso por parte da Policía Nacional de Lugo, non? De que fora atopada, pois eso, na madrugada do venres, bueno, pois abandonada nunha rúa preto do polígono do Ceao de Lugo, non? Coñécese que os que a roubaron usárona para seguir cometendo roubos e que nada mellor para non xerar sospeitas ca un vehículo rotulado de Protección Civil. É o que desconfían dende as forzas de corpo de seguridade, non? Que durante esa semana prácticamente pois que o usaran para cometer outros roubos, non? O que non apareceu aínda foi o remolque que os ladróns cargaron con material de iluminación pública e limpeza, un botín valorado en 70.000 euros que agora o Concello recupera parcialmente. Bueno, neses 70.000 euros o valor máis importante, claro, que era o do vehículo, non? Está valorado pois preto dos 41.000 euros, pero lóxicamente pois faltanos o remolque que estaba valorado nuns 15.000 euros e pico, xunto con outro material que fomos facendo un inventario ao longo da semana. Non confían en atopar ese material posiblemente vendido xa no mercado negro, pero sí en que apareza o remolque e que os axentes dean cos culpables. Ao parecer, a toma de mostras biolóxicas do vehículo e as cámaras de seguridade deron os seus froitos e a policía podería localizalos nas próximas horas. Un accidente de tráfico en Lugo provocou importantes danos nun dos colexios da cidade, o de Casas. O condutor dun turismo perdeu o control do vehículo e bateu contra o peche do centro escolar que acabou perdendo varios metros de muro. Pola súa parte, o único ocupante do coche quedou ferido, polo que tivo que ser trasladado nunha ambulancia para recibir asistencia sanitaria. Por as rodeiras parece ser un coche ou algo que se meteuse contra ele. E menos mal que, según dicen por aí, que foi por a noite, por a tarde-noite, e non había actividade escolar, que senón Dios mío bendito.
Se teñen previsto levar o coche a facer a ITV, ollo, porque 2 de cada 10 coches non conseguen pasala. Un 18% dos turismos suspenden. No caso dos autobuses, a cifra empeora ata o 30%. E cales son os problemas máis comuns? E máis dun 20% dos casos son defectos de iluminación ou sinalización. Outro tamén relacionase coas emisións contaminantes. O estado das rodas e a suspensión son a terceira causa para unha revisión desfavorable. Todo isto ten de fondo outra realidade, un parque móvil cada vez máis envellecido. En España, 1 de cada 2 vehículos ten máis de 15 anos. Se lles gustan os coches patrullas, saiban que teñen unha cita inexcusable en Vigo cunha exposición de coches históricos da Policía Nacional. A mostra engloba vehículos de diferentes épocas e de todo tipo, dende coches patrulla ata bulldozer ou arietes guindastre. Poden achegarse a vela ata a próxima semana, o 2 de outubro. E día solleiro e seco en Galicia, como reflicten as cámaras en directo da nosa web g24.gal. Podemos velo nesta panorámica do Porto e da Ría de Vigo, onde hoxe se alcanzará unha agradable temperatura máxima de 25 graus. Esta é a Praza Maior de Celanova, onde ata hai uns minutos se celebrou o mercado semanal. Nesta vila ourensá tamén chegarán hoxe os 25 graus. Nos minutos, Diego Viaño faranos un avance da previsión meteorolóxica para as seguintes horas. Lembren que estas e máis cámaras en directo de toda Galicia están a súa disposición en g24.gal. A balea que apareceu morta en augas de Aldán atópase agora varada nunha zona de difícil acceso preto das rocas no Bonde Abaixo en Bueu, polo que non conseguen recuperala. A coordinadora de estudos de mamíferos marinos, CEMA, traballa con dificultades para tratar de chegar a ela e trasladala a terra para a realización da necropsia. Trátase dunha balea que pertence á especie alibranca cunha longitude de entre 5 e 6 metros. Tras 2 anos de batalla legal, unha pequena empresa valenciana logrou vencer a multinacional Lacoste. A marca francesa opoñíase a que a compañía española rexistrara a súa liña de cosmética masculina a nivel europeo porque tiña un caimán no seu logo. En 2022, unha empresa valenciana lanzou unha liña de cosmética masculina co nome de Dr. Caimán e un ano despois tramitou o rexistro da marca a nivel europeo. Pero sorprendentemente atopáronse cunha oposición frontal por parte da multinacional Lacoste. Porque hai un reptil. Eso é suficiente para ellos para impedir el registro de marca. Pour Homme, fragrance for men. Lacoste argumentaba que tanto o deseño gráfico como o produto podían provocar confusión nos consumidores con algunha das súas liñas cosméticas. E iso supuxo un gran revés para a empresa valenciana. Estuvimos 2 años prácticamente parados. En muchas ocasiones nos planteamos incluso de dejarlo, porque es una batalla de David contra Goliat. Din que nunca pretenderon xerar confusión de marcas e que por iso decidiron ir ata o final. Agora a Oficina de Propiedade Intelectual Europea acaba de darlle a razón, porque considera que as diferenzas son suficientemente marcadas en contra do que alegaba Lacoste. Dr. Caimán xa pode operar a nivel europeo con todas as da lei. El caimán se ha comido al cocodrilo, ¿sí? No les tengo rencor. Es decir, si yo tuviera una marca con ese prestigio, haría exactamente lo mismo. O sindicato CIGA cifra nun 60% o seguimento da folga de profesores de ensino non universitario que convocaron para hoxe en solitarios en os demais sindicatos. Os datos oficiais, porén, rebaixan a incidencia a un 14,8% menor que a última folga nos centros educativos que se celebrou hai 2 cursos. Ata o momento non se produciron incidencias relevantes. Plantexaron como unha liña estratégica do seu traballo a confrontación. Non? Bueno, pues, están no seu dereito a facelo, nós obviamente pues, estamos traballando noutra liña diferente, nós traballamos e apostamos por mellorar de xeito constante o noso sistema educativo. E o facemos da man tamén pois, dos outros sindicatos que asinaron o acordo. Non? A montaxe das barracas do San Froilán comenzaron xa a provocar restriccións de tráfico en Lugo que se prolongarán ata mediados de outubro. As rúas máis afectadas corresponden á contorna do Parque de Rosalía, onde se vai instalar o recinto ferial.
Durante case un mes, as festas do San Froilán condicionarán o tráfico en Lugo. As rúas máis afectadas polas restriccións son as que rodean o céntrico Parque de Rosalía, onde xa non se pode estacionar debido á montaxe das atraccións. Como resultado, para poder aparcar, compre buscar alternativas. É imposible poder moverse por aquí. Entón, pero bueno, é o que hai. Vir dúas persoas, unha quedarse no coche, a outra pois facer os recados. Vas para allí reto, prohibido. Para aquí también. Por allí también va a ser prohibido porque viene delante y solo para abajo. Entonces tienes que aparcar por aquí porque si no es que no puedes hacer nada. Tens que dar moitas voltas para meterte, pero non te podes meter. É complexo, pero bueno, son as festas patronais e como en todas as cidades, en todos os povos, pois hai que adaptarse. É un período de adaptación e, bueno, eu entendo que tampouco é tan complicado, non? Ás veces hai que precisamos o coche para movernos a todas partes e se temos que aparcar 500 metros máis lonxe, pois aparcamos 500 metros máis lonxe. Ademais do recinto feiral, outro barrio afectado polas limitacións de tráfico é o de Garabolos, onde se instalaron as caravanas dos feirantes. Varias vías foron xa cortadas, o que se suma que hai menos prazas de estacionamento a causa dunha obra. De feito, algúns veciños resultaron multados por aparcar na zona. Aquí non hai sitio, e ao final, antes, eu, de feito, cando viñen agora, encontreime ca sorpresa que me dixeron, mira, tes que quitar o coche porque van-te a multar. Todos os anos se pode aparcar aquí. Aparcaba xente deste edificio e do seguinte, e agora este ano parecer non. Non sei se terá que ver algo ca obra, porque antes, claro, aparcaban dos dous lados e agora non poden. As instalacións que en primeiro lugar se comezaron a montar son as das casetas do polvo que estarán abertas no Parque de Rosalía dende este venres ata o 2 de novembro. O resto dos postos desmontaránse semanas antes, polo que o plan de tráfico pro San Froilán permanecerá activo ata o 16 de outubro. A Fundación Catedral de Santiago colaborará co Museo Medus de Texas para organizar en Dallas unha grande exposición de tesouros procedentes do Templo Compostelán. O Centro Medus está especializado en arte española e conta cunha das coleccións máis importantes fora do país. A súa directora asinou co arcebispo de Santiago este acordo que permitirá acoller en Texas unha exposición de arte do Camiño. O conselleiro de Cultura celebrou que colaboracións como esta permitan dar a coñecer a nosa riqueza patrimonial máis alá das nosas fronteiras e establecer lazos con outras culturas. No le quepa ninguna duda que tienen toda nuestra colaboración, todo nuestro apoyo, no solo para esta exposición en concreto, sino para todas aquellas que permitan que dos territorios tan distantes en el espacio, pero tan cerca, ¿no?, en el corazón, porque al final tenemos muchas cosas en común, podamos seguir poniendo en valor pues esa parte más humana de la sociedad, ¿no? Hong Kong recupera a normalidade despois do paso do tifón Ragasa que obrigou as autoridades da cidade a activar o máximo nivel de alerta durante 11 horas. O tifón provocou inundacións generalizadas, derrubou máis de 1.200 árbores e un centenar de persoas quedaron feridas. Moito máis mortífero foi o paso de Ragasa por Taiwán e Filipinas, onde deixou case 30 mortos. O tifón xa debilitado diríxese agora cara ao norte de Vietnam. Pois evidentemente esas imaxes contrastan co panorama que temos hoxe aquí en Galicia. Ceo azul en toda a comunidade xa dende primeira hora, algunha néboa e fíxense a previsión para a tarde. A verdade é que unha tarde moi luminosa. Ese ceo azul vai nos acompañar, como lles comentaba, nas próximas horas con ese vento do leste que sopra un pouquiño máis no litoral norte, con temperaturas, a verdade, que bastante xeitosas, agradables, mesmo en tímido ascenso, se as comparamos coas de onte. Quizáis a incógnita, veremos ao final da tarde, e se en algún punto chegamos aos 30 graus. Quédense coas máximas previstas para as cidades galegas. Desta hora xa estamos en 27 graus en Pontevedra, podemos chegar aos 28 en Ourense e, como sempre, despois de Sevilla Información Deportiva, contámoslo todo, tamén a pinta que ten a próxima semana. Alejandro Sanz anuncia a xira mundial e nela verá unha parada en Galicia. Será o vindeiro 18 de xullo no Peirao de Batería da Coruña. Os seus 56 anos e cunha longa e exitosa carreira musical, Alejandro Sanz é o artista español que acumula máis premios Grammy. Dende os seus inicios leva vendidos máis de 25 millóns de discos.
Xa saben, a información continúa en G24 e g24play.gal. E agora, os deportes. Evi. Que tal, Antía? E hoxe nos deportes non é día para estar a outra cousa que non sexa darlles boas vibracións ao Celta, e niso estaremos dentro dun momento. Unha pausa e dámoslle toda a información sobre a visita dos celestes a Stuttgart.